Coa mesma facilidade que calquera pode trazar unha simple liña, Juan José Oliveira trazaba o perfil, a faciana, o movemento dun cabalo. Os equinos foron a súa grande paixón ao longo de toda a súa vida. Do seu coidado diario, do seu trato cercano, chegou a un coñecemento case perfecto destes animais, que plasmou como a ninguén mais soubo facer en centos de esculturas que percorren o mundo. Na meirande parte son obras monumentais que cabalgan en aeroportos, prazas, glorietas, e tamén outras de menor tamaño, que van ao galope en coleccións privadas en mans de particulares e institucións. Ninguén se atrevería a adiviñar cando Juan José Oliveira naceu o 22 de outubro de 1928 en Pazos de Reis, no seo dunha familia acomodada que chegaría a ser un escultor de prestixio e renome internacional. É o escultor dos cabalos, un recoñecemento que o enchía de orgullo, o mesmo que a súa paixón, que lle permitiu rozar a perfección en cada unha das súas obras grazas ao seu exhaustivo coñecemento da fisionomía dos equinos. As súas mans daban forma aos cabalos xurdidos do seu maxín, pelexas, pegasos, maternidades, saltos, cabalos con xinetes. Ao longo de 31 anos transmitiu cos materiais cos que traballaba toda a forza, o brío, o movemento dos cabalos, dotándoos case dunha personalidade humana e de non ser porque estaban esculpidos en bronce, a moitos deles se lles podería escoitar o galope. Agardamos que o certame de escultura que inauguramos este ano serva co paso do tempo para descobrir artistas coa mesma paixón creativa que Oliveira e serva tamén para que o nome deste tudense único non caia nunca no esquecemento. Quiero mucho esta Cámara de Comercio cuando la cogimos. Era en un piso muy humilde, una máquina de escribir, un teléfono, un secretario y un recadero. Desde entonces aquí, gracias a Dios, pues, la economía, la industria se fue arriba y los que me siguieron han sabido administrar perfectamente el dinero para haber hecho esta magnífica cámara y hacer la gestión que tienen que hacer. Estoy muy agradecido y no puedo decir nada más.